Hoxe, Galicia enteira honra a súa flota de baixura pesqueira. Hoxe, Galicia fala no nome da súa sagrada flota. Galicia ruxe e canta estrelas e lembra o mundo a grandeza dos seus poetas do mar. Hoxe Galicia festexa longa vida a súa flota pesqueira, longa vida a súa reina, a súa raíña do mar. Con amor, no nome dos nosos pescadores, que nos traen a fartura á mesa. Gracias.